Ola, moi bons días a todas e a todos, grazas por estar aquí. Imos a presentar hoxe unha campaña que baixo o epígrafe de Activa o Modo Bosque vai a presentar en primeiro lugar Xavier Ferreiro, que é a persona que está levando, e depois en todo caso farei un comentario ao final. Xavier, todo te. Ola, moi bons días. Bueno, pois como di señor alcalde, a campaña é un proxecto dirixido fundamentalmente á población xuvenil da cidade e pretende achegar aos xóvenes dun novo xeito ao que é o espacio medioambiental. A celebración concorda coa celebración do Día Internacional do Bosque, instaurado no 2015 pola ONU, e o que pretende é reforzar todas aquelas hábitos ou aquelas accións que melloren o noso ecosistema e a relación ca natureza. A elección do público xoven é porque nestes momentos a súa participación é fundamental para que efectivamente as nosas sociedades se acheguen dunha maneira especial a noso espacio natural. Santiago ten unhas condicións especiales a este nivel e, en todo caso, a pretensión é que os xóvenes conecten dunha maneira digamos moi natural a través dos espacios de comunicación que empregan formalmente e habitualmente e cotidianamente, e por eso, bueno, pois a campaña se vai a centrar fundamentalmente nas redes sociales. Cambio Mood, Activo o Modo Bosque, unha foto, unha árbore, pretende efectivamente cambiar o talante, acercarnos como xóvenes de outra maneira ao espacio no que estamos vivindo e convivindo, e interactuar con este chamamento de unha foto, unha árbore, dende as nosas condicións e as nosas reflexións sobre o que é a convivencia co espacio natural. Esta é a idea, e a campaña ten tres soportes, digamos, fundamentales. Un que sería invitar aos xóvenes a que manden unha foto por Instagram ou por calquera das redes co hashtag unha foto, unha árbore, e que as etiqueten con @talentiasamin e que efectivamente as convirtan en historias que queren compartir cos demais. Esta campaña que se vai a mover nas redes tamén ten unha traslación á cidadanía, o sea, as fotos que se vayan subindo a estas redes serán colocadas nas diferentes rúas da cidade. O resto dos ciudadanos veremos, pois, bueno, como comparten esas historias, e o veremos situadas nas propias árbores do espacio urbano. Aparte desto, a condición de plantar un árbore, pois efectivamente é unha acción que se vai a desenvolver coa colaboración do Obradoiro de Emprego CREAS 3 e especificamente da especialidade de repoboación forestal. O sea, eles están preparando os espacios de plantación en diferentes parcelas municipales, ca intención de que durante toda esta semana que ven, a medida que vayan chegando eses compromisos de unha foto dunha árbore, pois se materialice nese proxecto de plantación. Aparte deso, tamén contaremos efectivamente con unha difusión en medios e con diferentes ferramentas de contacto. Vos vamos a pasar rapidamente dúas delas, unha que é un pequeno spot e outra que sería un manifesto elaborado polos propios xóvenes, onde sitúan cal é o seu posicionamento como xóvenes de cara ao que é o Día Internacional do Bosque. Moi brevemente,
Polo Día Internacional dos Bosques, este 21 de marzo, cambia o mood. Activa o modo bosque. Comparte a túa foto no bosque co hashtag unha foto, un árbore e nomea a Talentia Summit. Por cada foto plantaremos unha árbore. Vai en serio. No 2012, a Organización das Nacións Unidas proclamou o 21 de marzo como Día Internacional dos Bosques. Porque é importante coñecer, conservar e protexer os bosques. A nivel ambiental preservan a biodiversidade. Protexen o solo, participan no ciclo da auga. E regulan o clima a nivel local e mundial. A nivel económico e social xeran recursos, riqueza, emprego e servizos. Teñen un enorme valor cultural e paisaxístico. E melloran a calidade de vida das persoas. A deforestación e o abandono degradan unha superficie forestal que ocupa 2/3 no noso país. Con consecuencias moi negativas no presente e para as futuras xeracións. Por iso, exiximos promover o coñecemento e o respeto polos nosos bosques. Desenvolver un modelo productivo e sustentable. Rexenerar os nosos montes. coidar o noso ecosistema. Recuperar os nosos bosques autóctonos fronte ao monocultivo de especies de crecemento rápido. Evitar o despoboamento rural e o abandono dos montes. Crear emprego sustentable. Ter unha boa calidade de vida. Bueno, simplemente para terminar, comentar que a terceira peza da campaña tamén é generar espacios de interrelación. Perdón. Vale. Y entón, nada, simplemente decir que a campaña vai instalar un fotocol de neón de 5 metros de ancho por 3 metros de alto con motivos característicos da actividade juvenil e da actividade da cidade e que esperamos que seña un espacio de encontro donde efectivamente tamén a xente moza da cidade lle apeteza pasar un rato, non? E, bueno, con isto remato. Vale, está ben, está ben. Bueno, a mí o que me gustaría decir serían simplemente dúas cousas. A primeira, que en Santiago nos sentimos moi orgullosos dos parques e zonas verdes que temos. É dicir, ahora mismo dispoñemos de parques aproximadamente unhas 320 hectáreas de titularidade municipal. Aí non está incluído nin o campus, nin parte do Pedroso, nin, por exemplo, a Cidade da Cultura ou o Monte do Gozo. Contando todo eso, rebasaríamos as 500 hectáreas, é dicir, os 5 millóns de metros cuadrados. É importante lembrar que a ONU recomenda que existan 10-15 metros cuadrados de zona verde por cada habitante. Bueno, nós temos algo máis de 30 de titularidade municipal e se incluímos os demais temos aproximadamente 50, é dicir, que cubrimos claramente e con amplitude a recomendación que fai a ONU. E vai a segunda cuestión. Eu creo que os ciudadanos de Santiago fixaremos unha das cousas boas desta pandemia é que os ciudadanos de Santiago se convertiron en máis usuarios dos parques públicos do que eran antes. A min o éxito, por exemplo, do Monte do Viso ainda me ten sorprendido a cantidad de xente que vai todos os fines de semana, que non chove, claro. A visitalo me parece impresionante e desde logo me parece un tema absolutamente saludable. Non sei se baixa a tensión arterial, se reduce o estrés, penso que sí, desde logo é absolutamente agradable e é moi sanador o pasear polos parques, por debaixo dos árboles, a carón dos ríos. A mí me parece unha experiencia maravillosa e me parece moi bo e moi relaxante e, por tanto, moi recomendable para todos os ciudadanos. Eu non sei se hai alguna pregunta. Onde vai instalar ese fotocol? Alameda. Sí, na Alameda, xusto na entrada, na Porta dos Leóns, a entrar na ferradura, xusto ali.
pode, o sea, empeza a partir de hoxe xa? Bueno, no, o sea, probablemente se coloque mañán, a partir de mañán a última hora. Pero a campaña podería empezarse hoxe? Sí, de feito nas redes está empezando, sí. E teño outra pregunta do outro tema. Me imaginaba. Mañá vai ser o pleno extraordinario, aparte dos presupostos, o tema da modificación do plan. Sí. Pode repasar en que punto se encontra ese plan e que modificacións se incluen concretamente para os usos, regular os usos turísticos? Bueno, incluyense moitísimas modificacións, é moi difícil resumilo e eu vos invitaría máis ben a que falarades coa Concelleira de Urbanismo, que seguramente o resumirá máis que nós, mellor que a min. Pero vamos, é unha modificación que afecta ao conxunto do plan xeral, non vai circunscrito á cidade histórica, regula os usos turísticos, habilita posibilidades novas, como por exemplo a utilización de pisos turísticos dos primeiros pisos dos edificios, habilita tamén en determinados ámbitos que os baixos se poidan habilitar como vivendas, é tamén unha forma de dar unha alternativa ante os cambios comerciales que se están producindo e, digamos, aproveitando estos cambios, pois se introduciron toda outra serie de modificacións bastante amplias no conxunto do plan xeral. Bueno, eu agardo que se xa aprobado mañán pola mañán e penso que así será. De todas maneiras, non se van a dar licencias para usos turísticos no casco histórico, non? Non, eso hai unha afectación derivada da modificación do plan especial da cidade histórica, donde, pois, como consecuencia de un recurso que obviamente perseguía un fin totalmente contrario, saliu unha sentencia que ten unhas consecuencias totalmente contradictorias cos fines que perseguían os recurrentes. É dicir, na modificación do plan aprobada no ano 2018 se preveía que non se proliferaran estos usos, pero se preveía, a través dunha disposición que se incorporou na fase de exposición ao público, se preveía que aqueles vivendas que funcionaran como establecimentos turísticos antes da aprobación da modificación do plan especial poideran regularizar a súa situación e seguir prestando ese servicio. Bueno, a través de un recurso xustamente dos que querían máis, o Tribunal suspendeu esa disposición e, polo tanto, o que quedou é unha prohibición absoluta que afecta tanto os que pediran licencia a partir dese momento como os que viñan desempeñando esa actividade con anterioridade. Por lo tanto, de momento, a situación que hai na cidade histórica é de prohibición, efectivamente, esa é a realidade. O sea, os que xa tiñan licencia tampouco poden facer uso... Non, é que non tiñan licencia. Os que viñan exercendo a actividade sin licencia, pero con anterioridade á aprobación, o Concello aprobou dúas normas. Unha no 2017, que foi unha moratoria, creo recordarme, e outra no 2018, que foi a aprobación inicial da modificación do plan especial da cidade histórica. Na fase de exposición ao público dese plan especial, precisamente para atender as alegacións de aquelas personas que viñan prestando ese servicio como vivenda turística con anterioridade, se dixo, bueno, pois, os que estuveran prestando con anterioridade e o poidan acreditar, se abre un período para que poidan legalizar a súa actividade e para que poidan obter a oportuna licencia. Iso foi a parte que anulou o Tribunal. Co cal, o que quedou foi a prohibición. Xa digo que hai un refrán árabe que di que hai que ter moito cuidado co que lle pides a Deus, porque cho pode dar, e tamén hai que ter moito cuidado co que se pide aos xuíces, porque tamén cho poden dar, pero mellor che dan non a parte que non o que ti querías, sino a parte que eles estiman conveniente. E é este caso. Eles utilizaron unha argumentación para tumbar todo o plan, pero porque esa disposición, creo que era o artigo 143 bis, se incorporou despois da fase de exposición ao público e, polo tanto, non fora exposto ao público.
E eles utilizaban eso para pedir a nulidade de todo o plan. Pero o tribunal dixo non. A parte que se expuxo ao público, cumpliu os requisitos, esta parte que é o que se añadiu posteriormente, casualmente para darle solución a eles, é a que queda anulada. E esa foi a que quedou anulada. Por eso a situación na cidade histórica en este momento é esa que temos. E fora da cidade histórica? Sí, podrá haber pisos turísticos en unhas condicións que están limitadas e reguladas e acotadas na planta primeira. Tamén se contemplan outras cuestións, como, por exemplo, que unha vivenda non terá consideración de vivenda turística aínda que se destine 2 meses para alquiler turístico. É dicir, para entendernos, o típico piso de estudantes que se pode dedicar durante o curso escolar a estudantes e durante 2 meses ao ano se podría dedicar complementar o uso de alquiler de estudantes co uso turístico. E despois os pisos en planta, as vivendas en planta baixa e os pisos turísticos en planta primeira. Por que se potencian os pisos turísticos en planta primeira en detrimento das demais? Pois polas molestias que lle ocasionan aos veciños e polos problemas de convivencia que se generan. É fácil de entender. E a partir de aí, toda unha serie de multiplicidade de pequenos cambios. Nos damos por razonablemente seguro que será aprobada esa modificación mañá. Algo máis? Ten que salir esa normativa ou ten que salir unha resolución, un decreto provisional. É dicir, eu non vexo tampouco moi sostible a situación a partir do 31 de marzo. Por tanto, eu falei esta mañá co concelleiro Gonzalo Muiños, eles estuveron en varias reunións do grupo que está traballando en esta materia. É posible que eso se regule a través dunha norma de carácter máis xeral e máis amplia, pero en principio a nosa intención é antes de Semana Santa, como probablemente esa norma máis amplia non dera lugar, non dera tempo a súa tramitación, probablemente dictaremos unha resolución provisional para regular esta cuestión, ao menos durante estes meses de primavera, que cando máis demanda hai. Con todo, eu quero clarificar que unha cousa é a actividade artística e outra cuestión é a venta ambulante. E non van a ter exactamente o mesmo trato. Facían unha crítica expresa no sentido de que non foran recibidos os artistas e que, sin embargo, se falara pois que venden souvenirs. Probablemente porque é a parte máis complicada. É dicir, o tema dos artistas, digamos que pensamos que é máis encaixable e máis fácil de resolver. É a parte de personas que se dedican a artesanía, a venta ambulante ou a artesanía con venta ambulante, é un tema máis complicado, porque efectivamente hai máis venta ambulante que artesanía. Iso é un tema que a venta ambulante ten que ter un tratamento diferenciado. Bueno, é a parte máis delicada e, por tanto, probablemente aí é a que lle prestaron máis atención. Con todo, as persoas que están levando ese traballo son esencialmente Mercedes Rosón como concelleira da Cidade Histórica e Gonzalo Muiños como concelleiro da Vía Pública, e son eles os que están no tema. A verdade é que non estou directamente en ese asunto. Sobre o pleno de orzamentos de mañá, a moción de confianza teria que ir incluída na convocatoria. Non. O procedimento é o seguinte: mañá se somete a votación no pleno. Si mañá é rexeitado, o día 17 ás 13 horas se celebrará o pleno no que se someterá a aprobación plenaria os orzamentos vinculados á moción de confianza. Sería día 12 pleno de orzamentos. Se aí se aproban, pois xa sigue o seu procedimento. Se aí non se aproban, que automáticamente quedaría convocado un segundo pleno
que se celebraría o día 17 ás 13 horas para no que se debatirían novamente os orzamentos vinculados xa a unha moción de confianza. Se en ese segundo pleno quedaran aprobados están inicialmente. Si en ese segundo pleno foran rexeitados, se abriría un plazo de un mes na que os grupos políticos poderían presentar unha moción de censura. Si presentan a moción de censura, habrá un pleno extraordinario para debatir e votar a moción de censura. Si non a presentan, pois perderemos un mes esperando. É dicir, por iso eu, independientemente do que pase mañán sábado, eu o que confío é que o día 17 queden aprobados os orzamentos. E se non é así, pois lógicamente lle pediría aos que non nos aproben que presenten a moción de censura inmediatamente, porque sería absurdo ter a todo o mundo esperando 30 días para algo que non se fará a facer. Por tanto, eu espero que, se é posible mañán, e se non é posible mañán, o día 17 quede resolta esta cuestión. Pregunta Rosa, da voz, se houve novos contactos para negociar os orzamentos, e se é así, se hai avance. Non imos a facer ningún comentario. En todo caso, eu volvo a insistir en algo que a mí me parece fundamental. Estamos en un ano moi complicado. O goberno municipal ten a responsabilidade de presentar unha proposta de orzamento. Sería terrible e sería irresponsable que o goberno municipal non presentase a súa proposta de orzamentos. En segundo lugar, a proposta de orzamentos que presenta o goberno municipal ten que ser unha proposta que ten que ser viable e que ten que cumplir todos os requisitos legales de control presupostario, de equilibrio presupostario, etcétera, etcétera. En ese sentido, digamos que a oposición ten un grau de libertad maior, porque a oposición pode dicir, eu quero que fagas isto, e o problema de encaixar isto ou de buscar o equilibrio presupostario é do goberno. Eu, como oposición, non sinto que teña esa responsabilidade. Bueno, en ese sentido ten unha maior libertad. Pero é certo que, ainda que ten unha maior libertad, debe ter o realismo necesario e suficiente como para saber que cousas se poden encaixar, que cousas non. Hasta onde podemos chegar, hasta onde non podemos chegar. Entón, efectivamente, pois, ese realismo nos non acabamos de ver. Quero decir, e non o vemos, en esencia, hai dous problemas que nos separan. Con relación a uns, nos separa que a súa aposta é polo crecimento do gasto corriente. Eso, ciudadano normal, pode parecer unha tontería ou ao mellor non lo entende. Por lo tanto, vou utilizar un término incorrecto. Gasto corriente sería, digamos, o gasto fixo. É dicir, de aquel que asumes e logo non podes liberarte del. É como se un nunha casa di, pois, eu asumo un alquiler X ou unha hipoteca X. Claro, cando ti pides unha hipoteca ou alquilas un piso, tens que buscar un alquiler ou unha hipoteca que ti poidas pagar os anos seguintes, non que digas, no, é que ahora mesmo teño aquí unhos aforriños e eu este ano pago a hipoteca, pero o ano que ven non sei se a poderei pagar. Entonces, de gais, non te podes meter en esa hipoteca. Pois iso pasa algo parecido no Concello. O Concello somete a aprobación un presuposto de 125 millóns de euros, dos cales 18 millóns van a investimentos. Pero o resto mayoritariamente vai a gasto corriente. E aí temos un marxe moi pequeniño, concretamente 600.000 euros. É o marxe total, que temos sobre 100 millóns de euros. Pero o máis grave ainda é que ese marxe pequeniño de 600.000 euros que temos en 2021 non sabemos, e é moi probable que non o teñamos en 2022. Incluso é previsible que non o teñamos. Por que razón? O
o explicamos moitas veces, o explicamos a todos os grupos, e eu dou sempre esta explicación. Nos no ano 2021 o Estado nos fai unha aportación de 27 millóns de euros, porque nos liquida en base á recaudación fiscal de 2019. Pero en 2022 a aportación do Estado será en base á recaudación fiscal de 2020, sensiblemente inferior pola súa afectación polo coronavirus. Co cal é moi previsible que no 2022 o Estado nos diga dos noticias, as dúas malas. Unha, en lugar de 27 millóns de euros de aportación do Estado, son 25. E segunda, incluso un pouco peor. E además, me debe usted 3 millones que lle dinde máis o ano pasado. As dúas son previsibles. Seguramente coa segunda, como vai afectar a todos os concellos de España, pois haberá unha negociación que dirá, bueno, pois esos 3 millóns, en vez de pagarlos todos xuntos, os pagamos en 5 anos, en 10 anos, en 20 anos, non sei. Pero a rebaixa sí vai ser efectiva con carácter inmediato. Por lo tanto, nós temos que pensar en un presuposto que poidamos defender. Por outra parte, para o ano 2022, sabemos que o IBI non vai subir, porque xa non subeu este ano. Non hai subida prácticamente na recaudación de IBI, unha subida inapreciable. Por lo tanto, se os ingresos presumiblemente non van subir, sino que incluso van a baixar, nós temos que ter moito cuidado en asumir cousas novas que ao mellor logo o ano que ven non podemos pagar e non podemos soster. E póñolle dous exemplos moi claros. Os comedores escolares é un servicio que non é titularidade municipal, que non é competencia municipal, pero alguén entendería que deixáramos os comedores escolares. Estarían de acordo as AMPAs en que os deixáramos? A mí me parece que non. Por lo tanto, son servicios que unha vez que se asumen é moi difícil de soltar. E, de feito, nos orzamentos de 2021 é o orzamento desde o punto de vista social que implica o maior esforzo con enorme diferencia en términos absolutos e relativos de toda a historia do Concello de Santiago. 9,5 millóns de orzamentos para a área de bienestar social e 5,8 millóns para a educación. Nunca se fixo un esforzo nin parecido siquiera. En educación temos que cubrir multitud de sobrecostos, desde a escola de música, desde os comedores e o sobrecosto, desde a limpieza dos centros. Hai un incremento enorme. E en servicios sociales é sabido que o maior incremento é justamente o SAF, o Servicio de Asistencia á Familia, que, por certo, no último orzamento que aprobou concretamente Compostela Aberta tiña 1,9 millóns de euros. E en este leva 3 millóns. Un 60% máis. Non é un incremento pequeno, é un 60% máis. E con ese 60%, unha parte, o 50%, vai destinado a incrementar o número de persoas atendidas e outro vai a mellorar as condicións do personal que traballa aí. Cando se vote en contra, se votará en contra de esto, e se votará en contra da dotación de educación, e se votará en contra do peche do vertedoiro de Arís, que, por certo, todo o mundo ten unha gran sensibilidade medioambiental, pero leva 10 anos vertendo a caño libre auga contaminada de metales pesados no río Arís. É xusto o ano que hai que presupostar 1,5 millón de euros para a súa clausura e sellado, pois parece ser que eso non é prioritario nin importante. Non debe serlo, porque se durante 10 anos se esperou, pois é que ao mellor non era tan grave. Pero, desde logo, non ten moito da sensibilidade medioambiental, como tamén facemos a aposta polo incremento da renta social básica, que se incrementa un 30%. Que quero dizer con isto? Que facemos unha aposta por reforzar os servicios que xa temos e as prestacións que xa temos, e somos máis reacios a meternos en escenarios novos que non sabemos que resultado van a dar
e que non sabemos se imos a poder manter no ano 2022. Bueno, eso é o que hai. O goberno cumple coa súa obrigación. Personalmente asumo a total responsabilidade das decisións que se tomen e espero que o resto cada un asuma tamén as súas. Por a miña parte non hai nada. Mañán falaremos ampliamente de todo isto, pero soberbia non é que o presuposto teña que estar cadrado. Eso é unha obligación. No caso de que non se saca adelante mañá o plan ou as modificacións do PSOE, que pasa? Bueno, eso serían palabras maiores. Eu confío en que eso non suceda porque a moratoria actual finaliza o día 17 de marzo. Entre outras cuestións, ese pleno se fixou o día 12 para que se poida aprobar e para que se poida publicar antes do 17, que é o día que finalizaría o plazo da moratoria actual. Se obviamente non se aprobara, primeiro a moratoria decaería o día 18 e a partir de aí, pues, bueno, habría que ver como se xestionan as cousas. Pero, sinceramente, me sorprendería, da mesma maneira con que no caso da aprobación do orzamento creo que hai unha probabilidade real de que non se aprobe e, polo tanto, que teña que ir ao pleno do día 17. Por eso mesmo está previsto o pleno do día 17 a 1 do mediodía. No caso da modificación do plan, eso tería mala solución. Conto con que se aprobe. Se non se aproba, volvo a repetir, pois o que pasaría é que a moratoria te cae o día 17, que eso é a realidade. Non confío en que se aprobe. E, bueno, e os orzamentos me faría moita ilusión que se aprobaran tamén. Pero non me atrevo a manifestar esa seguridade. Vale, veña, que teñas.